Que paz, verdade, que tranquilidade transmite esta sintonía que nos serve cada tarde de xoves para saudar a Nusca Chousa e con ela percorrer a nosa horta, o noso horto particular, dando de comer e de beber a estas plantiñas e vegetais fermosos que temos, como medran, e que gozada velos así tan verdes e tan ricos, que dan ganas de comelos todos e todas. Que tal, como estás, Nusca? Hola, que tal? Moi boa tarde, estou encantada, estou genial, é verdad que a melodía, aínda, a pesar de que me costou moitísimo atopala, sí, creo que digno clavo, porque sí, tamén me gusta moito, engancha. Temos notas de voz, temos mensaxes que nos foron chegando de texto, se cadra podemos empezar pola nota de voz. Teño aquí esta imaxe que, bueno, é en branco e negro, pero para facernos unha idea, vale, dunha muller que fala dun becho. A ver, escoita. Este mensaje para Nusca. Hola, Nusca. Enhoraboa por todo o que nos enseñas. Mira, quería saber se tes idea de que bicho me está devorando as follas das fresas e da frambuesa. E como podo combatilo? E outra cousa, é cando podar a frambuesa? Pois non está nada frondosa, ten nada máis que un jaragullo tirando para arriba. Envío fotos, vale? Gracias, Nusca. Pois esta é a foto que che envío eu tamén a ti, Nusca. Sí, bueno, moi boa tarde, querida seguidora, querido oyente. Vexo como que varios problemas, porque, para explicarme un pouco aos oyentes, ten en unha sola maceta unha planta de frambuesa con un montón de tutores que lle sobran, e aparte ten plantiñas abaixo que son como de fresas, sí. O bicho que as come pode ser calquera, pero é un gusano fijo, o sea, é tan fácil de localizar e son tan pouquiñas as follas que se colles unhas gafas, bueno, xa as necesitas, a mí agora xa me fan falta, porque xa o que é o largo do brazo xa non me dá para... Entón, sole darlle a volta ás follas, fijarse ben, porque vas a encontrar os gusanitos que as están comendo. Posiblemente sexan color verde clariño, que son as que van a ser futuras lagartas, pero pode ser outro. O sea, son 4 plantas, é moi fácil de atopar. Cando podar a frambuesa? Mira, polos problemas que vixo aquí. A frambuesa necesita un chan ácido, como as fresas, o sea, en este caso a combinación que fixo a nosa amiga é perfecta, porque tanto as fresas como as frambuesas, como a calquera outro, o que son frutillas, arándanos, prefiren chans ácidos. Aquí en Galicia solemos ter o chan ácido, pero, bueno, non está de máis acidificar un pouco máis. A maneira máis simple, máis xeitosa, é que ao sustrato donde as vayamos a plantar, lle añadamos uns picaños, como se chama, as follas dos pinos, palluso, picaños lle chamamos na nosa zona. Como o pino é moi ácido, tanto a súa corteza como a súa salvia, como o que bota todo, as follas desfanse rápido e acidificanos ese cachiño de chan para ter as frambuesas en perfecto estado. Outra cousa que necesitan é que a terra estea moi solta e húmeda, nunca encharcada. Claro, as macetas tenden a compactar moito a terra, porque non a movemos nada. Cada vez que a regamos, a agua, ao baixar para baixo, vai na compactando. E iso non lle é bo. Aparte de que é un arbusto que necesita expandir un pouco máis as súas raíces, porque nace por rizomas. Por escaques podería ser, por semillas non o aconsello, pero por rizomas, o sea, a súa propia raíz ten como unha especie de raíces secundarias que van facendo guías polo largo todo e nacen novos brotes. O sea, que necesita expansión. Non é unha planta que nunha maceta se vai a dar estupendísimamente ben. E outra cousa que eu non sei onde a ten, pero como consello non está de máis, unha frambuesa, como calquer frutilla, estou falando de fresas, frambuesas, arándanos, necesitan tamén luz diaria de sol, o sea, como 5 ou 6 horas, pero intensas, que tamén aguanta o frío e tamén aguanta o calor excesivo. Pero se lle dá o sol, vamos a axudarlle a que proliferen máis os frutos e que teña moita máis frutificación, o sea, que a planta vai a estar máis feliz se lle facemos todo eso. En canto ao de podala, que o dixo que foi o que preguntou, vai a depender do tipo de frambuesa, porque hai moitas clases e moitos tipos. Sabe matar. É aquí a compañeira que estaba esperando. Tamén tes problema coa planta. A frambuesa é o terceiro ano que me está murchando e xa non sei onde plantar. É roja, amarilla, blanca, é roja normal. É vermella, normal. Estándar, a máis clásica. Bueno, pero dentro das rojas tamén quero que sapas que hai moitos tipos, e non todas se poden igual. Pero, por norma general, a partir de noviembre, cando está como en letargo,
como a maioría das plantas que dan os frutos no verán, bueno, a frambuesa, hai frambuesas que dan frutos en 2 épocas do ano. Non sei, porque a mí nunca me deron. Nunca che deu, e tela a pleno sol, Sí, e tela enterráxida. sí. Ten todo ben, o sea, apenas coller a miña horta e listo, acabas antes. No, pois sí, todo é como unha plaga, dáse moi ben, non Sí. é unha cousa que non te saberás. Sí, é como unha silveira, a verdade Pois é a que sí mí que se dá ben. murcha, seca. E outra cousa, E que é eso que decía esta muller, como un pau, Sí, con 4 follas con para 4 arriba, follas. para arriba, non vai. sí. E outra cousa que ás veces olvidámonos nas macetas, e na horta tamén, de que as plantas que son como perennes no sitio, unha lechuga acordámonos, temos que fertilizar, plantamos un repulo e dicimos, pois teño que fertilizar, pero un masanseiro non nos acorda, non sei por qué. E esta fruta tamén lle pasa o mesmo, necesita unha boa fertilización, polo menos 2 veces ao ano, xa non digo 3, que era o ideal, pero hai que fertilizarlo, o sea, unha planta que necesita actividade, porque ela é moi activa e dá moito fruto. É así, e nada máis. Pois Podar en Xa noviembre. quedamos que a Poda en noviembre. Por exemplo, a partir de noviembre hasta xaneiro, ben. Bueno, ainda en 15 días ou así, Sí. podemos o asunto. Xa nos contarás tamén. A amiga esta nosa, xa vos contaré tamén o meu. Vale. Chegaron máis cousiñas por aí, verdade, Iago? Chegaron. Mensaxes de texto. Mira, unha que é así máis especial. Que explicación ten este fenómeno da natureza? 2 pinos medrando, tamén costando, dentro do carballo. Paso xa a imaxe Ai, que bonito. para que poidas ver. Ai, que bonito. A ver, a explicación é moi lógica, o sea, non ten tampouco moita ciencia. Os carballos suelen facer, cando perden unha das ramas, fan como a cauterización hacia dentro, non? Ca parte de fora, a súa piel, digamos. Fan como que van cerrando a cicatriz. Pero, se a rama que rompeu ou lle cortamos ten como se está a cara un susto do tronco principal, vai a cerrar perfectamente. Pero se rompe como un pouquiño máis e lle queda como un codo, como se fora un cóbado, ese cacho de madeira vai a pudrir, porque non ten ramas que lle dean vida. Entón, vai a quedar como un hueco. E nos carballos é moi común, nos carballos moi vellos, que teñan como concavidades, non? Huecos profundos e tal, nos que se van a ir acumulando restos de bichos que viven aí, restos de outras plantas e tal. E aí o único que foi é que, bueno, fermosísima, que me parece bonitísima, pero o único que pasou foi que ou un paxariño foi ali e cajou unha semente, que pode ser, ou co vento ou co que sexa, un piñón dun piñeiro caeu aí e nasceu no furadiño do carballo. Esa é a explicación. Sí. Ora, es que temos un ointe que quere saber que cando se poden os arandos. O arándano, Sí. pois igual que a frambuesa tamén. O sea, pásalle exactamente o mismo, é como unha frutilla, non? O arándano, supoño que fala do que é violeta, do que é o máis común. Sí, pois vamos a esperar a que sea inactivo, que estea como latente, que estea letargado. Entón, pois eso é agora. Pero, se por exemplo, o noso amigo oyente é dunha zona na que vai a facer neve, esperemos a que acabe o período de riesgo de heladas, porque un corte que lle fagamos a unha planta cauteriza bastante ben, ela é capaz de curarse, é como a nós, facemos crocha, mira pa aquí esta pupa que teño aquí, fíxome crocha, bueno, pero se fai moito frío ou eu teño moita humedad, o que vai a facer que non vai a curar ben. Entonces, no letargo, cando estea na menos actividade posible, ahora están caendo todas as follas, así que a partir de noviembre, se non hai riesgo de heladas, e se non, hasta principios de xaneiro, pode podalo se espera heladas. Pois moitísimas grazas, amigo Inte, pola tua confianza. E temos máis mensaxes que nos foron chegando. Recorda o número, Iago. Recordo o número porque podes seguir chegando, Sí, se non sí. é hoxe outro día resolverémolas ao 627-751962. Máis cuestións. Mira, Nuska, este non é unha dúbida, senón que é unha apreciación dunha fantúa. Dinos, Ajá. hola, son Alicia Fariña, unha seguidora de Nuska, gustaría que lle enseñasen esta foto, Vicos. Entón paso Sí, aquí a fotiño. Que bonita, vamos a explicar o que é. Bueno, Alicia é unha persona desas que che fala continuamente por todos os medios, o sea, estea donde estea, ela fálame, é unha fan. Pero non nos conocemos personalmente, non nos desvirtualizamos aínda. Aí atrás díxome, podo facerche un agasallo? E dixo yo, ai, muller, sí, claro que podes.
e que fago unhas cousiñas e tal, e trátase de unha bola destas que se pon no árbol de Navidad, preciosa, feita como se fora que eu non... Destas cousas non entendo, pois que me preguntades que é o que non sabes facer, ganchillar. Ganchillar e palillar non me dá a vida. Resístese, eso, que non saía nin a mí. Resístese, che. É que ten moitas eses, é complicado, pero perdonamos. Non é que se me resista, é que me parece unha pérdida de tempo absoluta estar durante 7 horas para facer un cacho de puntilla así. Eu prefiero, non sei, subir a un andamio e poñer ladrillo. Vexo como máis productivo, entonces, cando sea vella, pois aprenderei a facer estas cousas. Pero quero lle dar as gracias a Alicia de todo o corazón. Un ganchillo, verdade? Unha bola de Nadal fermosísima que ten como uns pompóns como a de neve para colgar no árbol de Navidad. Que bonito. Tama que facer chegar agora. E despois dos agasallos, que máis temos por aí? Mira, pregunta para Nuska para os xoves. Quería facer o queixo de untar de kefir que recomenda Nuska na súa canle de YouTube, pero non me quedou claro canto debe estar en repouso a leite do kefir. Na foto que enviei xa leva un día, grazas por este magnífico programa e grazas a Nuska que contesta a todo moi ben e moi amablemente. Achego xa fotiño, pero bueno, non sei se vas a poder... Sí, nada, aquí non se aprecia nada, pero xa pola información que me dá, oi, encanta o tema kéfir, podría falar un día inteiro de kéfir. Vamos a ver, o kéfir, moitísimas gracias por todas estas fotos que me facedes chegar, se non tiñame que facer a idea. O kéfir é unha bebida probiótica fermentada, que ten como organismos vivos que o que fan é mellorar a nosa microbiota intestinal e, polo tanto, a nosa salud. O sea, que as bacterias, que son as bacterias que temos beneficiosas no corpo, non? Unha cousa é o kéfir e outra cousa é os nódulos. E aquí a compañeira fixo como unha mestura, pero eu entendo, fixo como unha mestura de preguntas, non? Ela quer facer un queso de untar e pregunta canto ten que estar o kéfir no leite. É como redundante. Entón, vou á explicación rápida, O kéfir consíguese facer con uns nódulos, o sea, con uns nódulos que son unhas comunidades vivas de levaduras e bacterias, que son parecidos a uns granoliños e están vivas. Do que se alimentan é da lactosa, o sea, do azucre do leite. Ti polos aí en leite normal e déixalo, pois, depende moito da temperatura, da cantidad de leite con relación á cantidad de nódulos que metas no cacharriño, vai a tardar en fermentar, pois, un día solo, ou 2 ou 3, ou se o faz na nevera, incluso pode tardar 7, 8 días en acabar de estar fermentado, non? O resultado é como unha especie de yogur, que non é un yogur, estou me referindo para que vexades o aspecto que ten, non? É como ten unha consistencia dura e tal. E o único que tens que facer é despois colalo para extraer os nódulos do kéfir. E o que obtens é kéfir. Despois, para facer o queixo de untar, que depois podes usar en calquer receta que uses o queso normal, pois o queso este aparte ten moitísimos máis beneficios, claro. O único que hai que facer é poñelo de novo como a colar para separar o suero de kéfir do que é o kéfir sólido. E despois a facer preparacións, quesos untables, ou tartas de queso, ou queso curado, de todo, podese facer de todo. Entonces, a resposta da amiga vai a depender da cantidad de nódulos con relación á cantidad de leite sumado á temperatura que teñas na casa onde o teñas colocado. Estupendo, pois grazas amigo pola túa tamén confianza e participación e ainda temos opción de alguna cuestión máis. Danos tempo, vale. Sí. Ai! Boas tardes. 4 minutiños, Boas tardes, para Nuska. Naceume esta planta nunha maceta e gustaríame saber se sabes como se chama. Está así murcha do vento que fixo. Moitísimas grazas. Son Carmen de Carballo. Achegoche as fotiños que nos mandou para que poidas... Bueno, moi boa tarde, Carmen. Moitísimas gracias por mandarme estas fotos. Bueno, antes de nada, quería dar as gracias a toda esta xente que me manda estas dudas. Non sei se me dará tempo a contestar a que quedou a semana pasada sin contestar, que non a sabía. A mí me dove, sí. Dos bichos eses blancos nos pomen. E quería lle dar as gracias, pero de verdade, non é fingilo, vou non dicir, xa que estou na radio e teño un micrófono, non. Gracias, porque se me preguntan cousas que eu conoxo,
contesto repetindo o que xa sabía. Pero se me preguntan do que non sei, aprendo o que desconocía. O sea, para min é super importante, porque eu non me plantearía nunca na vida porque un pomelo tiña bichos blancos. Agora sei, non sei, o tinto da semana estudiando, mirando, bueno, teño información. A ver se nos dá tempo, se non, pois nada. A nosa amiga Carmen, de Carballo, direille que trátase de unha salvia, máis concretamente, salvia hispánica. Tipos de salvia existen como máis de 900, imaginadvos, é un montón, hai unha variedade tremenda. A máis común, a máis conocida é a officinalis, que é como peludiña, tamén se chama como orella de conexo, bueno, é como máis peludiña, máis como gris en vez de verde, pero bueno, hai miles de salvias, o sea, miles, máis de 900 especies diferentes. Teñen en común, bueno, non todas, pero que son tanto ornamentales, porque son fermosísimas, porque teñen unhas flores bonitísimas que ademais son comestibles, é medicinal porque se leva usando desde toda a vida, máis ben para inflamacións da boca, da garganta, dos bronquios, e aparte que é moi rica en infusión, porque ten un sabor especial, é como amentolado. Despois tamén ten usos gastronómicos, porque aparte de que se lle dá sabor a carnes e a peixes, tamén se pode usar como, o sea, cómese como rebosada. Xa me puxo nerviosa. A canción me dijo, xa se me acaba o tempo. Para ir dicindo aquilo de vai rematando. Sí, vai acabando, que esta xente quer ir para dormir. Pero, bueno, acabo dicindo que o que ten aquí a nosa amiga, que todos o vades a reconocer, chamase salvia hispánica, pero máis conocida por todo o mundo como a chía. O sea, a salvia hispánica é a chía, é da flor da salvia hispánica, que é moi parecida á da lavanda, é de onde salen as semillas de chía que agora compramos, que está como tan de moda. Fermosísima. Quedaron ainda algunhas consultas, verdade, para esta tarde? Ainda máis esa que decía dependente dos pomelos, se non me equivoco, non? Pois nada, para a semana que ven retomamos desde aí, pero vos seguide facendo consultas, Lémbranos novamente, Iago, o teléfono de WhatsApp, que aquí ningunha se vai perder. Non, 627 751962. Veña, pois a semana que ven retomámoslo desde aquí, Nusca, co que nos quedou pendente, co que nos vaya chegando desta semana, pareceche? Pareceme genial, o sea que para a semana volvemos a retomar, intentarei ser un pouco máis lixeira para contestar a máis xente. Pois moitísimas grazas, Nusca Chousa, quen volverá a compartir con nos este tempo de divulgación e a percorrer esa horta, ese horto que nos une cada tarde de xoves.